Seguro que os alérxicos xa, por desgraza, o notaron. Veñen forte as alerxias este ano, despois de tanto calor e, sobre todo, despois de tanta chuvia. Así que case que o mellor é tratar de tomalo un pouco con humor. ¿No os parece como que hay muchísimo polen ya? De repente, o sea, fue entrar la primavera y ¡wow! Volve a primavera e con ela os esbirros, porque sí, a alerxia está de volta, pero a que somos alérxicos os galegos? Pues no sé, al cambio de clima, al polvo, a los ácaros. Aos ácaros, gramíneas, ao polen, a todo. Aos animais, a todo. Pois malas noticias para os alérxicos. O polen non vai dar tregua este ano. Despois dun 2025 de calor e moita chuvia, deuse a combinación perfecta para que a floración estoupe agora. As previsións para esta primavera son, de feito, das máis duras en moito tempo. Así que só queda saír preparado á rúa. E si, mira, es que te teño aquí clines xa. É o meu compañeiro de vida, os clines. Aínda que case 8 millóns de españois a sofren, pro resto é difícil entender o que supón vivir cun malestar que non dá tregua. Me pican muchísimo los ojos, estornudo, me estoy rascando constantemente. De hecho, bueno, ya ahora lo controlo un poco porque tomo antihistamínicos todos los días. La verdad é que ahora, un día como hoxe, xa empeza a notar un pouco de mojillo, é mala época para nós. Por zonas, Lugo e Ourense serán as provincias con maior concentración de pole da comunidade e, aínda que no resto serán un pouco máis leve, teremos por diante unha primavera que manterá os alérxicos co pano na man. Co pano na man, e se non queres sufrir os alérxicos, co kit do alérxico, vamos a chamalo así, non? Sí, un kit básico para aliviar os síntomas do día a día que se apreciarían como vai deixando a súa pegada amarela no chan, no coche, o pole, certo? Pois nese kit básico non pode faltar, para todo alérxico que se tercie, o antihistamínico, eses medicamentos para controlar e reducir síntomas e reaccións como esbirros, o proído ou mesmo os mocos, vale? Así como o colirio, para a irritación ocular, para a irritación dos ollos. Poderíamos engadir tamén no noso kit. Ou o spray, ese spray para limpiar as vías para limpiar as vías nasais. É recomendable sempre a man panos de papel, E no caso de problemas respiratorios, os inhaladores. Ollo, non son barra libre, non é vou botalo 3 veces ao día, non, polos compostos que leva non podemos utilizalo así libremente. E na casa, 3 consellos: fundas antiácaros, ven en colchóns, en almofadas ou nos coxíns que teñamos no sofá para reducir a exposición dos ácaros, ou cremas calmantes que axudan a aliviar moito as molestias na pel tras unha reacción alérxica. E un que para min foi man de santo e non sabía, que mo dixo o alergólogo, secunde humidificador. Conseguimos que a humidade na casa non supere, ollo, o 65%, verán como notan melloría, pero se vive pegado ao mar non é tan doado o rocío de conseguir.